Que alegría xuntarnos todas aquí, e que é importante facer estas cousas, porque, como xa veredes polo que imos contar, de alguna maneira, agora a pelota está no noso tellado e é moi importante que aprendamos a ver, que seamos quen de comentar, de debater e de darlle unha volta a todo o que tantas veces nos está a pasar e que por normalidade non se estamos tan afeitos que consideramos, me parece que está no inicio este reto, consideramos normal, a normalidade consiste en creer que o que pasa é normal. Isto non lo decía el Roto e que razón ten. O sea, tantas das cousas que imos falar hoxe aquí pasan habitualmente como cousas normais. Ollo, de entrada temos que poñer a cabeza en normal non é o mesmo que habitual ou frecuente. Entón, ir posicionándonos. Entón, vos decía que me parece moi importante que esteamos aquí. Tantas, ademais de amigas, moitas estades en colectivos de loita, de posicionamento e de acción. E isto é fundamental. Nos queremos lembrar das mulleres de Boston que alá polos anos 70 escribiron esa xoia de libro, Nuestros cuerpos, nuestras vidas, traducido ao castelán nos anos 90, creo, por aí. E elas se xuntaron, un grupo de mulleres de todo tipo, se iban xuntando para falar de todo o que lle pasaba nos seus corpos, nas súas vidas, na súa sexualidade, os seus medos, as súas inquedanzas, as súas angurias tantas veces, non? E iso que ti pensas que che pasa a ti, porque incluso podes pensar que eres rarita, non? Cando falas, cando te encontras con outras mulleres que te achegan outros puntos de vista ou incluso puntos comuns co teu, entón empezas a relativizar o teu e a darte conta dese principio fundamental que temos na filosofía, no pensamento feminista, que é dar ese paso de ir do privado ao público. No momento en que eu me dou conta de que o que a min me pasa nos pasa a moitas, deixo o persoal e paso ao político. Ese eslogan, o persoal é político, porque non é o mesmo, como nos propoñen os libros de autoaxuda tantas veces, que é, como se o problema é teu e na túa man está resolvelo. Ollo, moitas veces o problema é un problema de violencia estructural, que se chama, non? É un problema dunha violencia, neste caso patriarcal, neste caso porque hai outras tamén, pero esa violencia patriarcal que é invisible por normalizada, vale? Non a percibimos, pero sí que a padecemos. Entón, é importante que falemos, que comentemos e que aprendamos a desvelar, aprendamos a darlle a volta a un estado das cousas que tantas veces, si simplemente teño aquí un vídeo que si nos dá tempo o veremos, aquí hai unha praza, me parece, non? Está ocupada. Está ocupada. E teño aquí un vídeo que si nos dá tempo son 3 minutos, é un vídeo de Iciar Bollaín que se chama Portubién, non sei se o coñecedes, na que se ve a Luís Tosar. O digo isto por si logo non dá tempo que o poidades levar de referencia. Un vídeo de 3 minutos, está Luís Tosar, entra nun hospital para parir con síntomas de parto. Entón, todo o que
o que padecen e padecimos tantas mulleres ao ir parir, non o ves por estar acostumada, porque son rutinas que se fai así, pero, ollo, que pasa? Que no momento en que lle damos a volta e vemos a un tío facendo de tía, neste caso, un tío como el Vistosar, que non é nada feminino, precisamente, pois aí empezamos a ver cousas que non adoitamos ver, vale? Entón, aí podíamos comentar moitísimas cousas. Eu quero presentarvos as miñas compañeiras de mesa, que é tamén un placer contar con elas. Carmen Adán, amigas, compañeiras, ambas somos catedráticas de filosofía, montamos un grupo que se chamaba Simonas de Bover, que hai outras Simonas aquí tamén, cando empezamos a facer hai moitos anos. Non vamos a decir, o ver está bárbaro. Entón, nada, que Carmen Adán vos comentaba que é profesora catedrática de filosofía no Instituto Politécnico aquí en Vigo e, bueno, que vos vou contar, para moitos é coñecidísima porque foi secretaria xeral de Igualdade no bipartito, despois foi parlamentaria no Parlamento de Galiza e agora, bueno, xa dende hai anos, combina a docencia coa, como se chama, co traballo no Consello da Cultura Galega, vale? Aí foi ocupando a liña de pensamento, a parte de feminismo e, sobre todo, a parte de investigación en feminismo, que non estou usando as palabras tal para ir máis rápido e non andar leendo, e encárgase tamén da visibilidade e da investigación nas cuestións LGTB. E ten publicacións moitísimas, non vamos aquí a mencionalas todas, porque temos Wikipedia e podemos entrar e ver con detalle, pero si quero hoxe resaltar as publicacións que teñen que ver directamente co que estamos falando. A parte da súa tese de doutoramento, na que hai varias publicacións que tratan da epistemoloxía feminista, que é epistemoloxía feminista, entender o proceso de coñecemento coas lentes violetas, miralo dende a perspectiva do feminismo. E aí ten varias publicacións e logo ten un libro que estamos na colección de Un Placer compartir tamén eso, na colección de Galaxia de feminismos, é a primeira colección de feminismos en Galicia, e ela ten un libro aí que se chama Feminicidio, que é un pouco todo o tema da violencia de xénero e tal, que de alguna maneira enmarca tamén todo o que se vai falar hoxe aquí. Bueno, aparte de eso, ENAI, en fin, tarefas múltiples que todo enche e que todo vai no lombo. Neste sentido, o comento porque sabemos que moitos dos malestares das mulleres teñen que ver tamén con todas esas cargas que se dan por feito, que hai que leválas como si nada. Bueno, e non se filla tamén. É certo, porque o tema dos coidados non só vai para baixo, tamén vai para arriba. E hoxe, concretamente, ten a súa nai doente no hospital e está prácticamente sin dormir. O sea que para arriba, para baixo e tamén moitas veces para os lados. En fin. Os coidados e tirando do carro. Ben, é un placer tamén contar nesta mesa, neste encontro, con Sabela Landín e coas súas compañeiras que están por aquí na sala de ASAFEGAL, a Asociación de Víctimas afectadas polo ESURE en Galicia. O ESURE, sónanos?
Sí, algunos sí, algunhas din que non. Esure é un dispositivo, nos vai explicar ela moito mellor, pero é un anticonceptivo que se coloca nas trompas de falopio e é metálico, pero o problema que ten ese dispositivo é que a Bayer, moi espabilada, este laboratorio alemán, coloca ese dispositivo polos metais que contén produce moitísimos problemas e efectos secundarios e despois é moi difícil ou prácticamente imposible de retirar. Entón, claro, que está pasando? Que hai máis de 1 millón de mulleres afectadas no mundo. E isto, claro, son cousas que hai que saber. E como me decía Sabela outro día, efectivamente, aquí o retiraron, vale? En España, en Estados Unidos está retirado, pero curiosamente siguen implantando en África e en China, me decías, verdad? Entón, claro, estamos vendo como a investigación no corpo das mulleres sigue a estar vencellado a este capitalismo brutal, donde o que interesan son os beneficios, neste caso a industria farmacéutica que non ten límites nin éticas nin etcétera. Bueno, de Sabela decirvos que ademais de ser a presidenta de esta organización de afectadas do ESURE en Galiza, é graduada en informática, o sea, o seu traballo se dedicaba a análise informático. Despois tamén foi concelleira no Concello de Lalín, do Porriño, perdón, Lalín se me cruzan, polo grupo mixto, e ela foi implantada deste ESURE no 2018 e as consecuencias, os efectos secundarios e todas as derivas que nos vai contar fixeron que ten que estar de baixa dende o 23 estás de baixa, parando a súa actividade profesional, pero adicando o tempo que lle permite a estudiar, está estudiando Dereito e aproveitando para meterse con esa formación nesa procura de dereitos na que anda enredada. Ela e as súas colegas tamén están detrás dese protocolo para o ESURE, para a extracción do ESURE. Entón, bueno, que aquí temos xa un caso moi concreto e moi interesante que nos lo conte de primeira man. O mellor alguén viu un programa de Gonzo que hubo estuvo en antena en La Sexta, me parece que foi hai moi pouco tempo. Entón, moita xente, un mes escaso, verdad, Luis? Entón, moita xente coñece isto desa man. Bueno, nada, simplemente eu vou, antes de darlle entrada ás miñas compañeiras que van falar, Carmen Adán vai falar máis da violencia obstétrica, porque, que se me esqueceu decir na túa presentación, ela formou parte de un libro, penso que é o único no Estado español, falando... Era un grupo amplio de investigación de profesionais das distintas comunidades do país e é un libro sobre violencia obstétrica na editorial Tecnos. E ela ten unha investigación moi interesante, sobre todo unha reflexión e un debate como é propio da nosa formación. Bien, violencia obstétrica, ESURE, e eu quero darvos un marco xeral, porque isto da violencia, queremos celebrar a violencia contra as mulleres, celebrar, máis que nada, desvelando e axudando a ver e entrando en todas as caras, en todas é decir, en todas as que aquí poidamos, o que nos podemos decir aquí,
pero tamén o que podedes dicir vos despois, que tamén vos queremos convidar a falar desto, non? Para darnos conta de que a saúde ten xénero. A saúde ten xénero, e que quere dicir que ten xénero? Non quere dicir que en moitos casos, moitos máis dos que podemos sospeitar, hai trato diferenciado. Trato diferenciado, hai exclusión, hai todo tipo de malos usos, de malas prácticas que nos están afectando, en maior ou en menor grado. Que problema pode ter isto? Que moitas veces é sutil, que moitas veces os e as profesionais, porque moitas mulleres tamén, non son conscientes, vale? Teñen prácticas discriminatorias, prácticas, digamos, inxustas, que agora veremos de que tipo, pero non se dan conta. É como un costume, e entón, cando non te das conta, pois é impune todo o que fagas, non? Porque se trata, como diría el Roto, de normalidade, non? Entón, comentaros que dende a medicina e dende o Código Hipocrático, que é como quen di a base do facer médico, é non facer dano e procurar facer o ben. Pero, neste caso, ese Código Hipocrático queda incumplido porque se está facendo dano moitas veces sin querer, involuntariamente, vale? Entón, ese sesgo, que é un sesgo de xénero inconsciente, moitas veces nos leva a moito tipo de problemas. Por exemplo, o máis coñecido é o tema do infarto, o tratamento das coronarias nos homes e nas mulleres. Fixaros, como nos anos 90 empezaron a darse conta de que os síntomas de infarto non eran iguais en homes que en mulleres. E iso por qué? Porque unhas cardiólogas fixeron unha investigación e o levaron a un congreso en Barcelona, e a partir de aí revolucionaron a cousa e verdadeiramente se investigou. Que pasa? Que síntoma de infarto, todo o mundo sabe, se empeza a doer o brazo esquerdo. Bueno, pois resulta que nas mulleres, eu o vivín na miña nai tivo un infarto e nin brazo esquerda nin nada, tiña unha opresión no peito. Bueno, pois con esa opresión no peito, ela inconsciente aínda foi a un funeral, con esa opresión, porque pensaba que era cansancio, que era de subir as escaleiras. Bueno, en fin. Agora, afortunadamente, como isto se foi facendo visible, porque facer visible é a costa de denuncias, de facelo ver, non? Que máis cousas podemos ver? Unha cousa moi importante que descoñecemos é todo o tema da investigación médica. A investigación médica nos laboratorios, tanto públicos como privados, non investigan con mulleres. Por que? Porque as mulleres temos ciclos hormonais que son complexos e encarecen a investigación. Entón, que pasa? Investigan con homes e os resultados dos homes os estiran para todas. Que pasa? Coas ratas pasa o mesmo. Non investigan con ratas, investigan solo con ratóns. Isto que vai facendo que moitas das cousas, moitos dos tratamentos, moitos dos diagnósticos son claramente diferenciados, porque ademais non teñen en conta como precisamente eses ciclos hormonais diferentes influen. Bueno, pois agora mesmo xa anda polo 38% de utilización de mulleres e ratas nas investigacións, pero ata agora nin mulleres nin ratas.
E, despois de tirar e tirar, conseguimos que avanzaran un pouco máis nesta tal. Son cousas que nos parecen realmente son delirantes, que nos exclúan sin darnos conta. Bueno, máis recente, co tema do COVID. O tema do COVID, a investigación do COVID con respecto ás mulleres quedou mermada tamén, porque non se tivo en conta. Todas sabemos e todas coñecemos, temos amigas, fillas, o que sea, sobre todo a xente máis nova, tivo problemas co ciclo menstrual cando foi o confinamento. Eso nin se recoñecía. Nada, muller, eso es que estás... Claro, estou cansada, estou preocupada, teño medo, porque o confinamento nos asustou. E sabemos, como di Carmen Valls, unha teórica que se non a coñecedes, metedea na cabeza, que As mulleres invisibles para a medicina é o seu último libro, impresionante, pero tamén a tedes en YouTube en charlas. Carmen Valls di: ciclamos coa cabeza, co cerebro. O sea, o noso ciclo menstrual, se estamos nerviosas, se nos adelanta, se nos retrasa, etcétera, etcétera. Entón, efectivamente, o confinamento influiu, pero eso aínda non está estudiado seriamente dentro do que son as consecuencias do COVID. E se seguimos vendo, tamén a COVID, ese long COVID que chaman no estranxeiro, e aquí falamos da COVID persistente. A COVID persistente ten cara de muller e está moi pouco estudiada. Eu lo digo como parte afectada tamén. Bueno, así poderíamos seguir falando de moitas máis cousas. Por exemplo, o mellor son os casos concretos, porque, por exemplo, o Helicobacter pylori, sabedes, este malestar estomacal, tal, bueno, e máis que estomacal. Hasta teño aquí, ahora está equilibrado, pero ata hai nada, se pensaba que era unha afección masculina, que había unha muller cada 4 homes. Pero por qué? Porque non investigaban. Agora que se forzaron a investigación, se dan conta, e agora é recente, é dos últimos anos darse conta de que afecta, e de igual maneira estamos equilibrados homes e mulleres. Entón, ti ibas con problemas de estómago e te recitaban antiácidos. Non pensaban que puideras ter eso. En fin, así podemos seguir vendo, e entraríamos nun tema peliagudo, que é o tema da saúde mental, e de como moitos dos malestares que teñen as mulleres, todas coñecemos algunha muller afectada de fibromialgia, por exemplo. Fibromialgia, bueno, son unhas histéricas, es como, incluso nos centros de saúde, moitas veces estas mulleres que van pedindo, porque non dan resolto o seu problema, as coñecen xa no centro, unha demandadora, unha pesada, porque está aí que non para, pero está aí que non para porque ten un problema que non se lle dá resolto. Outro tanto pasa cas mulleres víctimas de violencia de xénero. En xeral, na sociedade non temos formación para... O sea, é un problema gravísimo. Bueno, creo que é evidente e non vou a insistir en eso, que a gravidade da violencia de xénero e as mulleres asesinadas por violencia de xénero polas súas parellas ou exparellas. E en atención primaria nos fixemos unha investigación, lembraste, cando ela estaba de secretaria no goberno, impresionante. As investigacións nos decían que en atención primaria unha de cada 3 mulleres que están na sala de espera era víctima de violencia de xénero. Pero que pasa? Que ela mellor nin o sabe, vale? Ela é inconsciente. Porque ela pensa que, o sea, é inconsciente ou é consciente, pero
ela vai á súa consulta médica dicindo que non durme, que lle doen as costas, que ten malestar, que lle doe todo o corpo. Pero non vai lle dicir aos profesionais da sanidade que é víctima de violencia de xénero, non sendo que encontre unha porta aberta. E o personal sanitario non está formado para detectar esa violencia de xénero. Eso era un pouco o que pretendías dende esa secretaría, facer unha formación de todo o personal sanitario para activar esa detección, pero eso, ao final, cambio de goberno e todo quedou en nada. Ese traballo está, como dixo un amigo médico casualmente, que está nos sotos da Consellería de Sanidade nos palés. Ni se chegou a distribuir ese traballo de máis de un ano con Amada Traba aquí presente tamén. En fin, estamos vendo que son... Que fixete, é un super traballo. E aí está, en fin. Que máis vos quería comentar? Con respecto á saúde mental, nin que contarvos que neste mundo donde estamos hipersexualizadas, donde se nos pide, se nos exixe, donde temos doble tarefa porque traballamos fora en traballos precarizados, en traballos mal pagados, en condicións moitas veces moi chungas, e chegamos a casa e ainda temos todo ese traballo de facer o visible e o invisible, porque hai moitas cousas dese traballo doméstico que non vemos, pero que supoñen unha carga mental elevada. Ben, entón, con todo este panorama, as mulleres temos toda unha serie de sintomatoloxía, de malestares, que cando vamos a demandar solución aos nosos problemas, pois moitas veces, como non dan co que temos, pois, por qué? Porque non queren poñer esas gafas violetas moitas veces, ven por aí, pois non as poñemos nós, non as poñen no sistema, e nos dan tranquilizantes, somníferos, e sabemos que as mulleres recibimos o triple de narcóticos que os homes. Claro, isto é outra cousa da que non se fala, pero todo iso tamén ten unhas consecuencias, porque ten efectos secundarios, etc. E ademais, que ainda por riba non dan co problema, están como achantando con medicación. Bueno, tamén poderíamos falar de como se vive as mulleres vellas. Hai un traballo moi interesante de Ana Freixas que se chama Mulleres Vellas, un libro super interesante, donde trata de poñer en valor e dignificar o que é envellecer como mulleres, cousa que moitas veces o sistema tampouco nos axuda. E nada, podería seguir comentando moitas máis cousas, pero tampouco quero avanzar moito por aquí. O que vos decía antes, a gordofobia, a anorexia, a bulimia, son patoloxías femininas que teñen que ver co sistema, con un sistema patriarcal, onde nos siguen considerando obxectos, onde nos cousifican, e onde todo iso ten unha fonda repercusión na saúde. A cantidade de nenas e mozas con problemas de identidade, colgando as fotos no Instagram, e todas as outras derivas que non queremos nin falar. Me gustaría que pensáramos tamén as poucas veces que temos que, por exemplo, decía unha investigadora outro día, cantas preguntas hai no MIR, no examen de MIR para o acceso, sobre ciclo menstrual, sobre menopausia? O sea, é mínimo. E nas carreiras é mínimo tamén os estudios que se lle dedican a isto. Por lo tanto, que temos que seguir tirando desto para que
os nosos problemas se vexen. Entonces, nada, despois, o mellor, ou acabar de falar as tres, me gustaría que entre todas pensásemos que é o que podemos facer, que é o que está nas nosas mans para paliar un pouco esta situación. E nada, despois deste cuestionamento do modelo sanitario xeral, vamos a entrar xa nas partes e entras ti, Carmen, co que nos queiras comentar, co análise que nos queiras facer sobre a violencia obstétrica ou tamén chamada ginecolóxica. Ahora nos contaste. Que menos por esta magnífica introducción, este marco xeral de reflexión que nos fixo Chis Oliveira, amiga Chis, a respecto de que podemos entender sobre a saúde das mulleres, ou ese título que dende o Ateneo nos poñemos para pensar que se escoita e que teño un catarrazo terrible, podo achegarme, podo intentar gritar, pero se grito peor. No, mellor achégate a voz, así te esforzas. Ben, me esforzo un poquinho menos, sí, sería mellor. Escoitadesme ben. Sí, estaba dicindo que, bueno, quero agradecer ao Ateneo que nos convide a esta reflexión conxunta, bueno, como fai tan habitualmente, non? Porque, non sei, vai a parecer unha obviedade decir que un faro cultural na cidade de Vigo era por contrarrestar as luces, non? Evidentemente, pero é certo, non? Que hai un traballo continuado de moitas mulleres e homes, pero fundamentalmente, por aí que o diga, de mulleres, non? Que están aí ao frente e remando todos os días. Entón, bueno, pois parabéns por tanto todo o traballo e por además someter tantos temas a debate nesta cidade tan falta de espazos culturais. Perdón, un inciso. Hai unha cousa no Ateneo que antes falábamos do importante que era falar e todo eso. Que son merendas feministas, creo que... Merendolas, que a moita xente non lle gusta o nome, pero as merendolas feministas para falar do que nos peta. Xa aí ningunha leva a palabra posta, senón que nos encontramos ali para intercambiar, falar, e son dunha riqueza brutal. Isto deixo aí para que esteades o loro e cando sexan as merendolas levamos e comemos e nos cuidamos. Pois, efectivamente, todas convidadas, eu convido aquí a través de Chisa que podamos poñer en común, non? Que creo que é un pouco esa idea. A min hoxe a amiga Chis convidou a falar de violencia obstétrica. Eu, evidentemente, non son sanitaria, ainda que tivemos moitos contactos efectivamente nese tempo en que Chis e Amada e Luisa, se non me falla a memoria, porque estaba vendo, o sea, desas tres, no? Que estabas facendo esa guía formativa porque detectamos a necesidade de formar a todos os profesionais en todos os ámbitos, non solamente na saúde, pero a saúde era fundamental en que a violencia de xénero. Entón, eu vou a falar, convidaronme dende a Universidade de Barcelona para 5 anos a participar nun proxecto de investigación a respecto de se a violencia obstétrica era ou non violencia de xénero. Tiven a sorte de poder participar con Margarita Voladeras, que é a catedrática de bioética, e Josefina Goberna, que é a formadora de matronas, en un espacio moi multidisciplinar, onde tamén estaban compañeras ginecólogas, matronas, doulas, casas de parto, persoas máis críticas con esa perspectiva, e sempre que viñamos do ámbito da filosofía, como era o meu caso, que o meu encargo era conceptualizar a ese respecto. E posteriormente tuve a sorte de poder compaxinar isto con outro posto de investigación, con outra óptica distinta que coordinaba, se rematou efectivamente o ano pasado, en Aulia Pérez Cedeño, no CSIC, a respecto da perspectiva de xénero non solamente na medicina, sino na conceptualización dos corpos, digamos, humanos, non? E tamén era moi variado. E aí tamén despois falarei un pouquiño desos sesgos que falaba antes Chis, que
proxecta a medicina nas investigacións sobre homes e mulleres. Entón, a primeira parte é un pouco máis teórica. Claro, Chis explicou perfectamente como as mulleres estamos invisibilizadas no sistema sanitario, pero a primeira pregunta que nos facíamos en este grupo de investigación a respecto á violencia obstétrica é como nos fomos expulsadas do coñecemento sobre, aí en concreto era sobre parto e posparto, porque era sobre unha formación pensada para matronas e ginecólogas, e entón comezamos, recordo moi ben, un debate a respecto desta pequena cita que vos vou a ler. Durante la Edad Media, la obstetricia estaba exclusivamente en manos de mujeres incultas, sin formación alguna, cuyos conocimientos eran adquiridos por transmitírselos unas a otras o simplemente por la observación directa. Esta é unha cita dun manual ginecolóxico que estuvo en uso durante moitísimos anos, de feito, hasta casi a actualidade, Historia de la obstetricia e de la ginecología en España. Esta cita teríamos en todos os idiomas ao longo de Occidente que quitar de valor a experiencia que tiñan tradicionalmente as mulleres de ter acompañado as compañeiras parindo e no posparto, que coñecemos tradicionalmente como experiencia das mulleres. Además, como vos vedes, con esa de como se os homes na Edade Media son todos supercultos, sabemos que sabían ler toda a poboación e que tiñan un coñecemento empírico total do corpo humano, cando ainda estaba prohibido diseccionar cadáveres, non o facían ni siquiera nas incipientes universidades de medicina. Por lo tanto, aí comeza esa perda de valor. Moitas das que estamos aquí recordaredes un texto clásico que moi famoso no seu momento e que ainda sigue sendo dos millores que existen a este respecto, Brujas, comadronas, enfermeras, Historia de las sanadoras, naquela mítica editorial La Sal, que despois foi reeditado por Horas e Horas, que tamén foi outra mítica editorial feminista no Estado español. Aquí as autoras son a primeira vez que se enfrentan a defender que algo que ahora, digamos, tenemos un consenso teórico, que as sanadoras e as meigas, as brusas, realmente o que eran menciñeiras e sanadoras, que coñecían os recursos naturais a hora de acompañar un proceso tan importante, todos os procesos da vida en relación coa saúde, pero en concreto que estábamos vendo que era todo o embarazo, parto e porperio e posparto. Entón, tamén vou a ler unha cita delas que a mí gustame especialmente, que di: no puede dejar de admirarnos la plasticidad de una ciencia médica capaz de ajustar sus teorías de acuerdo con la edad, el sexo o la clase social, en consonancia con las necesidades del momento. Sin duda, la ciencia, para ser ciencia, debe transformar sus teorías para dar cabida a los nuevos datos. Lo sorprendente de la ciencia médica, afirman las autoras, cuando trata de las mujeres, es que las teorías evolucionan en completo acuerdo con las necesidades de la ideología machista dominante. Y esta cita, que podemos sacar de un libro de los años 70, pues Chis nos la fue simplificando a medida que van transformando esas teorías, como se van transformando as teorías a respecto da saúde das mulleres para, como din elas, manter as necesidades da ideoloxía machista do momento. Claro, non pode ser a ideoloxía de fai un século, porque, claro, pondríamos en cuestión que temos, como algunos ginecólogos do 19 podían defender, unha conexión física entre o ovario, que non vemos os fíos, e o cerebro. Pues igual eso podemos mentirlo, pero sí a interacción, para menos capacidade de pensar, ou, podríamos hablar en calquera debate. Entón, a primeira parte, ese marco teórico no que se construe unha ciencia occidental, como a ciencia médica, ten incorporado un sesgo clarísimo de xénero. Na súa propia construción, na súa forma de investigar, na súa forma de enfrentarse a como entender a corporalidade de homes e de mulleres, a súa forma de entender os xéneros, a súa forma de entender, os propios datos
que lee desde a ideoloxía que xa subsace, que é unha ideoloxía que vai ir excluindo as mulleres, ou en moitas ocasións considerándoas como inferiores, intentar dar datos para facelo. Que ocorre en concreto coa violencia obstétrica? Que esa apropiación do parto e todo a crianza dos nenos e das nenas por parte das facultades de medicina son entendidas como quitarle un saber ás mulleres e, digamos, o darlo á ciencia, o darlo aos médicos. Era moi interesante ver os debates dos grupos de traballo, porque, claro, as ginecólogas dian, bueno, que elas llevan moito tempo intentando que iso non fora así, con toda a razón, e además con un compromiso importante de boa ciencia, de compromiso feminista. E o debate que se establecía era por que nun momento determinado foi tan importante esa reapropiación dos partos e de todo o que ten que ver con nosa saúde sexual e reproductiva como un control da ciencia médica a respecto das mulleres. O diso aí como un tema importante. Eso que leva un número maior de cesáreas da necesaria, unhas posicións para o parto que non son cómodas para as mulleres, sino que son cómodas para, fundamentalmente, unha visión rápida do xinecólogo cando pasa por ali para ver e despois de ser a matrona, unha sucesión das mulleres en momentos do parto, non unha decisión propia das mulleres, sino que decide fundamentalmente o sanitario, unha infravaloración do coñecemento das matronas, que neste momento se está revertindo, e están, digamos, de alguma forma mudando, son as matronas un aspecto fundamental, que hai compañeras sanitarias e o podemos comentar, e fundamentalmente, como xa explicou Chis, deixar fora todo o que pode ser a importancia, primeira regla, menopausia, e non ter a presente no desenvolvemento de toda a saúde sexual e reproductiva das mulleres. É certo, e vou a ir introducindo a segunda parte, que sé que se mudaron as cousas e nas últimas 2 décadas as empresas farmacéuticas incorporan de forma habitual en moitas ocasións a variable de sexo nas súas investigacións. Pero é moi curioso, hai un traballo moi bonito de Marta González, que é unha investigadora deste grupo de Eulalia Pérez Sedeño, no libro Corpos Marcados, que ela analiza como a veces se fai de forma tan rutinaria que, incorporando esa variable, para intentar decirse si que temos perspectiva de xénero neste medicamento, pois o que se fai non ten outras variables importantísimas como pode ser a altura, o peso, que ao final, intentando suplir eso de forma rutinaria, para decir, si que vamos a cumplir con este requisito, non se cumple con o requisito de hasta que punto realmente esa variable é fundamental. A verdade é que un traballo moi reciente, foi publicado fai un ano, o de Marta González, onde profundizan nesa idea de si collemos isto como algo simplemente de, bueno, pois poñamos que xa sabemos que existían as mulleres e que son distintas. Non chega, sino que se necesita como se incorporan esas variables. Por exemplo, ela poña un exemplo moi bo da que ocorreu cando se introduciu o tema que as prótesis de cadeira foran diferentes para homens e mulleres. Analiza como o tamaño da cadeira de mulleres e homes non é algo que está estandarizado según sean mulleres e homes, e que en moitas ocasións conlevou unha mala utilización de estas para mulleres e estas para homes. A verdade é que é un traballo interesante, de decir, non é soamente que sea algo que tenamos que poñer en 2 encadres, sino que necesitamos que a investigación se vaya facendo segundo como interacciona con outras. Ela poñía aí, por exemplo, o tamaño do fémur. Non son traumatóloga, pero decía, claro, iso é moito máis importante o tamaño de como se engancha o fémur coa cadeira que simplemente a variable mulleres homes. Bueno, en todo caso, isto se dá porque tradicionalmente non houve unha visibilidade e cando se introduce de forma habitual. E a respecto da violencia obstétrica, e a mí o que me preguntaban si consideraba que era violencia de xénero, que ese era un pouco o tema, bueno, claramente o debate que hai no Estado español, e o importante non tanto se o introducimos nunha lei propia de violencia de xénero, sino si
nas leis de sanidade se debería incorporar o termo de violencia obstétrica ou ginecolóxica, que é un pouco máis amplio, que é o que van a falar despois as compañeras afectadas, como un termo que dé cabida a todas esas malas praxis que existen por non ter investigado o suficiente as mulleres, por, se se investiga, non teras en conta, que é o caso que vamos a ver agora, incluso cando se investiga, se teñen en conta e tes un colectivo que está demandando que existe unha mala praxe, pois non se ten presente por ser mulleres. Moitas das denuncias de mulleres que pasaron por violencia obstétrica, sabedes que son sitios moi difíciles, que en moitas ocasións, además, non é recoñecido que exista esa violencia obstétrica no parto, que nos hospitales é un tema moi complexo, que, bueno, que teríamos que ir caso a caso, pues sabedes que é moi difícil. Entón, eu, en esta investigación, a miña defensa foi que eu creo que é un término que se debería incorporar e que debería estar incorporado nas propias leis de saúde, non tanto, sendo parte da violencia de xénero, ten unha forma de cursar tan específica e concreta e tan relacionada coa sanidade que o seu efecto e impacto sería máis importante. De feito, está recollido en moitas das leis, pero que debería estar recollido, bueno, como unha parte da violencia de xénero que se exerce dentro do ámbito sanitario, por dous motivos. Primeiro, ese tan teórico que vos dicen ao principio que é, pero que é importante, porque o que se hace e explica todo o demais. E segundo, porque despois, cando vamos ao caso concreto, como o do dispositivo Sure, que eu tive, pois, as, non sei se decir o placer, sorte e placer, pero non, porque o que levades de coincidir con elas en unhas jornadas de saúde das mulleres en Xinzo, de mulleres rurais estupendas, e a verdade é que, bueno, encomiable que teades toda esta enerxía para seguir explicando, porque ademais é algo que ni al interesa aos medios de comunicación, non se fai eco os xornais, a televisión, ningún espacio, porque, bueno, pois é outra cousa que nos pasa ás mulleres, como outra cousa, cando é un colectivo tan amplio e tan afectado e que teñan que ir pois esos espacios como este, boca a boca, dicindo que están aí e que efectivamente existe unha violencia obstétrica e ginecolóxica que sufrimos, non é recoñecida, e cando é recoñecida ademais non é subsanada e reparada. Por lo tanto, si eu considero que a violencia obstétrica é violencia de xénero e que ten que ter un marco normativo e legislativo establecido para despois poder demandala e poder dar cobertura a casos como vos. E moitísimas grazas por a atención. Moitas gracias. E seguimos. Poño cho por aí. Vas a poñer diapositivas, verdade? Sí. Boas tardes a todas e todos. Decirvos que é unha ledicia para min, despois de percorrer parte da nosa terra galega, por fin facelo na miña cidade. Dar as gracias ao Ateneo, a Luisa, a María Xosé Porteiro e a Chis polo convite, porque sí que é certo que decía Carmen Adán de que é moi complicado que nos den voz. Non me interesa o tema da violencia obstétrica e non me interesa o tema do ESURE. Si avisarvos de que nas diapositivas van a aparecer certas imágenes impactantes. Nós estamos moi habituadas a miralas, recoñecelas e velas incluso no noso corpo. Sei que ás veces o coñelo público pode resultar un poquinho agresivo. Como mirades, falamos de unha historia de violencia obstétrica. Falamos de, máis que unha historia de violencia, para mí é unha estafa ao corpo das mulleres. Moi interesante todo o que han comentado as nosas compañeiras no tema da invisibilización dentro do que é a sanidade. Hai un libro de un médico, Juan Gervás,
que se chama O encarnecimiento médico en el cuerpo de las mujeres. Está feito por él e pola súa muller, e aí, de verdad, é increíble que a día de hoxe se siga cometendo o que se comete con un claro sesgo de xénero. Alá polo ano 2015 empeza nas redes sociales en Estados Unidos. Imagino que coñeceredes a Erin Brockovich pola película que fixo Julia Roberts. Bueno, pois foi a muller que levou as afectadas nos Estados Unidos a demandar a farmacéutica Bayer. Sí que conseguiu un acordo extrajudicial polo cal Bayer sí que pagou o dano feito polo dispositivo. Como nos enteramos a maioría das mulleres en España? Pois a través das redes sociales. Foi onde nos fomos axuntando e comprobando que o problema que tiñamos era un problema común. Había unha sintomatoloxía en todos os corpos. Que pasa cando acudimos aos nosos facultativos? Que a frase, como nos dice esta señora, que está aí coa cabecita do Esure non é. Esta é a frase continua. Non se nos valora a sintomatoloxía, non se fan probas, non se consulta o noso historial. Todo é un non, do Esure non é. Ese é o argumento. Dende o ano 2018 fundamos esta asociación, unha das miñas compañeiras, Eva Losada, tesoureira, e Menseu decidimos dar o paso porque mirábamos que non había maneira de avanzar. E porque queríamos dar tamén resposta a todos eses nons. O Esure é fabricado pola farmacéutica Conceptus, alá no ano 2002. Foi desenrolado a partir dun sistema para un tratamento de aneurismas cerebrais. É un dispositivo formado por unha doble hélice expansible, como mirades aí na imaxe nesta do medio. Sí? Mide 4 centímetros. Se implanta nas trompas de falopio e ten que estar 8 voltas dese dispositivo na trompa e outras 8 no que no útero. O material do que está composto é unha aleación de titanio, de níquel, de aceiro inoxidable, con fibras de tereftalato de polietileno, con bandas marcadoras de platino e unha soldadura de plata estaño. Vivo a sustituir a ligadura de trompas laparoscópica para evitar riscos nunha cirurxía abdominal. Bueno, esa historia que lles gusta a eles decir. A realidade é que unha ligadura de trompas convencional son 6.000 euros nun quirófano e implantar esta chatarra, porque vamos a chamala polo seu nome, unha chatarra, son 1.000 euros. Viña unha caixa con 3 dispositivos. Esos 3 dispositivos se implantaban supostamente unha en cada trompa. Despois descubrimos que había moitos problemas na hora da implantación porque non todos os corpos das mulleres son iguales e non todos estamos no mesmo momento. Unha trompa ten o seu ciclo tamén e ás veces está máis aberta e ás veces está máis fechada. Se colocaba con un estereoscopio de fluxo continuo, isto é dicir, empregaba o que era o líquido para poder chegar á trompa. O facía a través da cervix uterino e liberaba un pistoletazo. Esa sensación dese pistoletazo na trompa ainda é hoxe día no que moitas de nós nos lembramos. Por qué? Porque llevaba demasiada velocidade para a trompa. A trompa non soportaba esa presión dese pistoletazo. Casualidade, os hospitales públicos en España por aquel ano, no ano 2002-2003, non tiñan estereoscopios, pero Bayer regalou generosamente aos hospitais eses estereoscopios. Que pasaba co que éramos profesionales? Non podía tampouco implantalo calquer profesional, tiña que ser un experto, aparte de ginecolóxico, un estereoscopista formado. Bayer tamén estivo formando a esas persoas. Nós hoxe temos aquí en sala mulleres que vos poden contar que chegaron incluso a implantarlo matronas ou enfermeiras. Non eran ni siquiera médicos. Que é o que ten que facer o Esure no corpo da muller? Aquí vos lo vai explicar cando xa chega o estereoscopio o que a trompa
ten que soltar o que é o dispositivo, retirar o estereoscopio e se queda aí. Durante 3 meses o que fai é lanzarlle unha sinal ao corpo de que ten algo extraño e que ten que reaccionar, ten que buscar unha reacción inmune. Para que? Para, aí eso que veis en pequeno, é para crear unha fibrosis quística, é dicir, para fechar e crear un tapón. Con iso que conseguíamos que non chegaran, que eran os espermatozoides, ao que era a trompa. Ben, este tapón duradeiro e irreversible non estaba preparado para retirarse. É dicir, nadie pensou nunca que se houbera complicacións se podía retirar. De feito, tal e como está catalogado o dispositivo, é un dispositivo clase 3. Os dispositivos, según estén implantados no corpo, teñen unha durabilidade. Pois, se pode ser un DIU normal, pode estar 5 anos. Este non, este era como as próteses de cadeira, como as mallas pélvicas, para estar o resto da túa vida. Nunca hubo ese estudio para facer o que era a retirada do dispositivo. Supostamente, este dispositivo tiña que pasar un control para a súa aprobación. Como se aprobou o ESURE? A FDA o que fixo foi aprobalo polo método 510K, que é coller o dispositivo e comparalo con un dispositivo anterior. Non importa que ese dispositivo funcione, que ese dispositivo se retire, que ese dispositivo teña efectos secundarios, eso non se valora. Hai un anterior? Bueno, pois este tamén nos vale. Tendes aquí unha imaxe de como era de bonito, como poñían de bonito o ESURE e como se retiraba. Completamente destrozados dentro do corpo. Supostamente tiña que haberse feito un estudio nos corpos das mulleres durante 5 anos. Non se chegou a finalización de ningún deses estudios. Todos os estudios que se fixeron foron abandonados polo máis do 50% das participantes. Como se aprobou aquí? Aquí chegou no ano 2003. Foi a National Standard Authority of Ireland, la NSAI. Foi que lle concedeu o permiso para que se pudera comercializar en toda Europa, hasta o ano 2017. No ano 2017 se prohibiu en Europa, non porque non se comercializaba como dixo Bayer, sino porque a NSAI, pola cantidad de queixas que había do dispositivo, decidiu retiralo. Entre os anos 2003 e o ano 2007 se implantaron varios modelos. Un é o ESS 205 e o SS 305, que é o que temos as galegas. Tamén nos atopamos con un problema de trazabilidade, de que hai mulleres que non saben cal é o lote do dispositivo que lle puseron. E incluso topamos galegas que lle implantaron o 306, que ainda non sabemos de onde ven. Aquí podese ver moi ben, en estas radiografías no corpo da muller, en esta de aquí de arriba, isto é unha corona rota. Aquí é onde se une o que é o dispositivo coas fibras plásticas. Está roto. Este de aquí, o mismo, está roto. Este de aquí está roto. E este chegou a perforar a un órgano vecino, un intestino. Perforou a trompa e se clavou no que foi no intestino. Este é un útero, ¿sí? E no útero, mirades por aquí, aquí están clavados os dispositivos. Imagino que a maioría das mulleres neste síntese sentides a dor do que pode supor ter isto clavado dentro. Tamén podedes buscar en internet algo que se chama barrigas ESURE, que é esta outra de aquí. Por qué? Porque este dispositivo, o de poñer unha trompa, non é porque sí. A trompa ten unha función moi importante no corpo dunha muller, porque quen o protexe de enfermedades autoinmunes e de enfermedades reumatolóxicas. A función ten algo que facer no noso corpo, non está de reposto, nin ben porque sí. Que pasou con isto?
Pois que hubo moitos riesgos durante a implantación. Hubo unha incorrecta implantación, hubo desprendimientos, hubo perforación de trompas de falopio, hubo lesión de órganos veciños, cirurxías por perforación, anestesias, dor pélvico crónico, migración á parte baixa do abdomen, embarazos ectópicos, alerxias por liberación de níquel. Que asociación hai entre os efectos secundarios e o Esure? Como as mulleres empezamos a queixarnos e a decir que tiñamos unha cantidad de sintomatoloxía, a SEGO, que é a Sociedade Española de Xinecología e Obstetricia, non lle quedou outra que preparar unha guía para informar ao que eran os xinecólogos de cales podían ser esos efectos secundarios. Foi moi chamativo que fixera no ano 2014, cando no ano 2003 que entruso o Esure a España foi a SEGO. Vos vou relatar unha pequena cantidad dos problemas físicos que temos. Dor pélvico, menorrasias, artralsias, dor de cabeza, astenia, alopecia, pérdida de peso, alerxias, sabor metálico na boca, barullo nos oídos, mareos, desmayos, vómitos, estreñimento, descomposición, deformación de mans, de peso, taquicardia, sudores nocturnos, dores articulares, asma grave, proído, comechón, metorrasias, espasmos, amenorrea, incontinencia, quistes ováricos, cambras, pérdida de líbido, deficiencia de vitamina D e deficiencia de vitamina B12, alerxias aos alimentos, fatiga crónica e apnea de sono. Psíquicos, depresión, ansiedade, insomnio, desorientación, néboa cerebral, pérdida de memoria, pensamentos suicidios, migraña, entumecemento, cambios de humor e ataques de pánico. En base a esta guía, dende a asociación, no ano 2018, foi polo que conseguimos que se fixera un protocolo de explantación segura. Que é o que pretendíamos con isto? Que as mulleres foran ao quirófano informadas de se realmente a sintomatoloxía estaba relacionada co dispositivo, que non pudera ser de calquer outra enfermedade, e que se fixera unha extracción segura. En esta simulación mirades como é dentro de unha trompa. Unha trompa fluctúa, se ten que mover, e o Esure é rígido. Cada vez que se move en nosos ciclos menstruais con un orgasmo, o que va a facer é golpear continuamente contra o dispositivo. Como que creou unha reacción ao corpo extraño, o corpo tenta continuamente sacalo fora e non o consigue. Por que? Porque está obturado. Entón, é unha loita continua do noso corpo hasta que consigue sacalo. Chegamos a ter hasta a sensación de que estamos parindo outra vez, de que existen contraccións. Por que se dan? Eses pequenos cilios finos que se movían cara para dentro teñen unha produción de un líquido. Son uns químicos que liberan as nosas hormonas, son os cofactores que necesitamos. E incluso a néboa cerebral se explica desde aí, porque nós necesitamos unha cantidad de estróxenos que é o que remata no cerebro para que continuemos coa nosa función. Ao estar complicado dentro da trompa e non ter esos estróxenos, de aí ven xa o dano desa néboa cerebral. Xa os danos psicolóxicos de ansiedade, depresión, se te pasas 10 anos enfermo, que non te fan caso, que te siguen dicindo non, porque non vou a mirar o que tes ou o que non tes, evidentemente son moi lóxicos. Por que nos falamos de violencia obstétrica? Nos acudimos aos centros de planificación familiar. Non hubo en ningún momento ninguna intencionalidade de falar ou de buscar un método anticonceptivo idóneo para nós. Era o Esure, sí ou sí. Eu personalmente estive 9 anos agarrando por unha ligadura de trompas. Contestación, es que non se fan, es que o que hai é o dispositivo. Moitas de nós acudíamos coa nosa parella para buscar un método anticonceptivo para calquera dos dous. Aos homes, non. Mellor vas ti, muller, que total, te poñemos esto, son 5 minutos. Tratábanos como si fuéramos nenas. A mí chegaron a decirme, como vas a tomar esa decisión? Porque imagínate que te morre un neno, e digo, bueno, pues se me morre un neno ou unha nena, pues haberá que asumilo, ¿no? Porque aquí non nos quedamos. Igual que se me morre un pai ou unha nai, que busco un sustituto.
non é unha argumentación, aparte tratábanos como gando, igual, metíanos nos centros de planificación familiar, te daban un folletito na entrada, pasabas a unha sala, te ponían un vídeo e te decían ui, mira, que molle máis maravilloso, non vas a volver a ter que cambiálo, te queda de por vida, non ten efectos secundarios, se implanta vía ambulatoria e mañán te vas a traballar. Eso era o único que parecía que interesaba, que ao día seguinte te ibas a traballar. Eso sí, nunca se nos dixo ni se nos informou do que foron os efectos secundarios. Bueno, en esta de aquí, dentro de esta investigación que levamos facendo, dentro do protocolo, nos quisemos que se contemplara a opción de que houbera un informe de anatomía patolóxica que dixera cal é o tamaño do dispositivo. O dispositivo mide 4 centímetros. Entonces, nos retiraban a trompa, que mide entre 8 ou 10, e tiña que salir o dispositivo completo. Ben, a miña trompa, por exemplo, dereita, pois, medía 4 centímetros, pero a miña trompa esquerda, o dispositivo medía 3. Donde está outro centímetro? Hai mulleres a donde lles apareceu eses trozos nos pulmóns, no estómago, no corazón, nunha perna, non importaba, era retiralo, bueno, pues te lo retiramos porque tú quieres. É como se fora un servicio a carta. Nos queríamos proteger as mulleres e que en ese informe de anatomía patolóxica estivera ben especificado cal era o tamaño para saber que non quedaban restos. E en algúns de unhas das miñas compañeiras, tamén da directiva, da Maris, en vez de medir 4 centímetros, medía 25. Decíamos, 25 centímetros de dispositivo. De onde sacaron 25 centímetros? Que estiveran estirando aí, estirando, hasta que, lendo toda a información con outra das miñas compañeiras, Dayan, sempre aproveitando a súa nacionalidade inglesa, démonos conta de que se expandía. Todo ese aramio que estaba ao redor, que supostamente rachaba e se soltaba. E dai veñen os 25 centímetros. Temos tamén a outra das nosas compañeras, Mónica, que en vez de ter un, tiña os 2. Eso era a calidade que tiña. Foron anos de sufrimento. Eu sempre pensei que no momento que se aprobaba ese protocolo, que se contemplaba todo, dende o médico de cabecera que fixera un estudio de cada unha das mulleres, que valorara si tiña antecedentes que tiveran que ver non co dispositivo, sino que fora un problema do seu corpo. Basámonos no que foi na SEGO. Bueno, chegamos a ter que presionar aos Sergas o punto de ir a Radio Televisión Española ao telediario para que aprobaran aquel mismo día, o 27 de novembro de 2018, o protocolo, porque según eles había un cargo, un xinecólogo xefe de Galicia que non existe, que tiña que firmar o que non había firmado. Bueno, pois aquel mesmo día, mentras nos estábamos facendo entrevista en Radio Televisión Española, sorte que tivemos que ese señor apareceu e firmou. Que foi o que tanto as miñas compañeras como eu fomos atopando nas consultas cando nos dicen do ESURE non. Preguntas, se non é do ESURE, de que é? Escoitamos o de muller, o que estás en menopáusica, di o que tedes é ansiedade, medicación para ansiedade, non vai ser o conto do que mellor hai xente que está 4 ou 5 anos con esa medicación. É polo teu diagnóstico da depresión, o dispositivo está ben colocado, esta sae de traca. Ás veces o teu útero se come o dispositivo. Resulta que as mulleres temos úteros carnívoros. Outras te decían, con yogures e cúrcuma se te pasa. O protocolo é un documento político. Non hai por que aplicalo. Mentira, está na página dos Sergas, pon protocolo de seres e segura. Calquera pode atopalo. Estás inducida pola asociación e o que queres son cartos. É imposible que che doan tantas cousas. Levo 45 anos de profesión e non me vas a decir do que é.
sendo un dispositivo tan maravilloso que funcionaba tan ben, cada vez que acudíamos ás urxencias nos facían un test de embarazo. Claro, nos extrañaba, decía, por que nos fan un test de embarazo? Cando pos a investigación en riba da mesa, empezas a ler, te das conta de que había unha proba que tiñan que facerte despois de implantarte o dispositivo. Era meterte un líquido tipo os dos contrastes para ver a permeabilidade que tiña esa trompa, para ver si se podía filtrar ou non. E o caso, por exemplo, que saliu en ese maldito programa da Sexta, para nós, ese programa, máis que invisibilizarnos, nos fixo moito máis dano. Te poño dous casos aquí, son dúas mulleres evidentemente tan afectadas como a nós. O título xa de Las locas del muelle. Aos afectados polos coches, polo cartel de coches, lle ponen los tontos de los testículos. Por que pons as locas? Non é. Por que non dices a estafa do Esure, que é realmente como se tiña que chamar? Esa investigación foi patrocinada por nós. Entregamos máis de 53 documentos que son os que temos a nivel internacional. Hai unha asociación de periodistas que se chama The Implant File. Son 573 periodistas de 43 países que fixeron unha investigación sobre os implantes, non só do dispositivo Sure, senón as mallas pélvicas que lle poñen tamén as mulleres, que son as bolsas das mandarinas. Esas bolsas plásticas son as que implantaron, igual que as prótesis mamarias, ou igual que as prótesis de caderas de que falaba a Carmen, que son as de Johnson & Johnson, e se retiraron porque un médico en Canadá se implantou unha e empezou a ter a néboa cerebral e a descomposición dos metales pesados. E como ese facultativo foi o que dixo, este dano ven por aquí, entonces eso sí o valoramos. Os que din as mulleres, non. As mulleres estamos menopáusicas. Ben, aquí tendes outra maravilla de por que se ve onde está un Esure roto. Con respecto a esos embarazos ectópicos, hubo un 35% e incluso hai bebés que naceron co dispositivo, bebés que hoxe en día teñen danos. Por que decimos as mulleres que todo o que nos pasa é de Esure? Bueno, moitas de nós, dende o pistoletazo, tiñamos desmayos, o que se chama o síndrome vasovagal. Nos desmayábamos, pero nadie se sabía por que era. Non había ningún tipo de proba que dixera que eso podía ser por calquer función orgánica que non estivera en condicións. Co tempo empezamos a ter síntomas alérxicos. A composición do dispositivo é metales pesado, ferro, aleación de nitinol, níquel e titanio, acero inoxidable 316, cromo, platino, iridio, soldadura de estaño e plata. O dispositivo se degrada no noso corpo. Entón, o que fai é que esas pequenas partículas que se descompoñen as recollen os macrófagos, que son os glóbulos blancos que saltan como protección. É dicir, hai un residuo, hai que limpialo. O macrófago recolle esa parte que quedou do metal e o leva aos ganglios linfáticos. Desos ganglios linfáticos rematan no noso cerebelo. De aí ven o noso dano. Porque nós, ao final, o dano que temos é o síndrome de sensibilización central. Estamos diagnosticadas de sensibilidade química múltiple. Non podemos estar en contacto con moitos dos medicamentos, cos aires acondicionados, coas lesivias, coas colonias, nin ningún tipo de cosmético. Fibromialgia grado 3, fatiga crónica, síndrome de mucosa seca, asma grave e un sinfín. Eles dicen que non. Aquí temos unha analítica. Os neutrófilos, linfocitos, monocitos e eosinocitos son eses glóbulos blancos que teñen que transportar esa porquería aos ganglios linfáticos e facer a limpeza. Mirades como están. Sempre están en vermello, porque o noso corpo sigue loitando continuamente para eliminar esos restos. Por iso a importancia do protocolo, de que non quedaran restos. E así, que facía o dispositivo? Nós moitas estamos diagnosticadas de problemas intestinais.
Os nosos intestinos son permeables, que é que os filos do intestino ten que estar fechado para que nada entre. Os nosos están separados, porque cal é o órgano que está diante do intestino? O útero. Onde está a porquería? Nos nosos intestinos. En estas analíticas, unha simple analítica, se ve que hai restos de metales pesados. Aquí tendes os diagnósticos que aparecen nos nosos historiales. Esos son todas as alerxias que temos a maioría de nós. Isa o colofón é o que aparece nos nosos historiales. Nos poñen un Z10. Iso hai que leválo como unha banda, como un título de honoris causa xa. Nos marcan por protestar. Cando nos acudimos a calquer servicio, o primeiro que ven nos nosos historiales un Z10. É unha protestona. A esta señora non lle facemos caso. Por qué? O levamos con orgullo o Z10, Por lo menos aquí o temos posto. Quere decir que o noso traballo se está facendo. Insumisas. Aí. Entón, explicamos ou non explicamos os nomes? Temos radiografías onde se ve a rotura dos dispositivos. Temos análisis onde aparecen os monocitos, linfocitos e os xilocitos. É dicir, restos de metales de onde van a vir. Se tes un dispositivo dentro, lóxicamente ten que estar. Temos probas epicutáneas, que esta é outra das probas que sí que se fai e que está contemplada no protocolo, en el que aparecen o que son os metales aos que somos alérxicas. A maioría deles son os que están. Que aparte tampouco foi moi ben pensado. Somos mulleres caucásicas. Un alto porcentaxe de mulleres caucásicas van a ser ao longo da súa vida alérxicas ao níquel, principal componente do dispositivo. Sendo a Sego quen implantou o dispositivo en España, sendo a Sego quen confeccionou no 2014 a primeira guía de actuación ante unha paciente sintomática, sabendo que Conceptus e que Bayer non remataron os estudios obrigatorios dos 5 anos, sendo Bayer quen agasallaba os histeroscopios aos hospitais, alguén ten algunha dúbida de que isto non é unha estafa? Eu creo que está máis que demostrado. Iso sí, non veredes publicacións nosas. Acudimos a todas as cadenas de televisión, de radio. Non, e cando nos poñen en prensa, o que poñen é iso. As locas del muelle. Isto non é unha historia de terror, ni é algo que pase porque sí, sino que nesta sala temos mulleres que é a historia das súas vidas, que quedaron marcadas e que van a quedar as súas vidas laborales rotas a parte das familiares e a súa vida propia, porque tamén hai 76 falecementos que tampouco van a salir en prensa. A miña compañeira Eva Losada, tesoureira, que ven de Ferrol, a miña compañeira Vicky, secretaria, que ven de Pontareas, a miña compañeira Damaris, que ven de Ribeira, Isa Arestín, que tamén ven desde Ribeira, Mónica Somoza, desde Vigo, Son López, tamén ven de Vigo, Uxía, Douro, e Belén, Solla, todas ellas son mulleres afectadas. Mónica Alonso, de Ourense. O que si vos rogaría a todas, nos temos árboles sociales, todo tipo de vídeos. Hai ainda mulleres afectadas que non saben que están enfermas por este dispositivo. As últimas implantadas foron no ano 2017. Calculamos que este ano 2030 van a aparecer, porque o dispositivo salta o seu dano entre os 2 e os 20 anos. Os 20. Entonces sí que vos agradecería que, bueno, si podedes compartir, necesitamos atopar as 80.000 mulleres que hai en España.
Gracias pola vosa atención. Bueno, xa estamos estremecidas con todo o que nos contou Sabela. Nos encantaría, temos pouquiño tempo, nos encantaría escoitarvos, ide pedindo palabra, temos aquí un micro ou falades de viva voz. Non fai falta preguntar, as